O Concello de Ribeira segue a dar pasos de cara á mellora dos servizos básicos nas diferentes parroquias. É o caso da actuación levada a cabo nos últimos meses en Carreira, na Rúa da Capela, no entorno da Capela da Guía. As obras incluídas no Plan Complementario ao POS Adicional 2023, aprobado pola Deputación da Coruña, tiñan como finalidade a renovación da rede de abastecemento de auga e de recollida de pluviais. Son unhas obras que teñen un importe por máis de 111.000 euros e, por tanto, estamos comprometéndonos a realizar aquilo que sempre dixemos dende a campaña das anteriores municipais, non? Que a poboación do rural necesita servizos básicos como é esa pavimentación, como é esa renovación de servizos de agua pluvial ou de saneamento e, por tanto, a poboación de Carreira neste sentido vai ver mellorados eses servizos esenciais. Gustaríame salientar que hai actuacións que ao longo deste último ano tivemos que estar desbloqueando ante a parálise que había previamente, non? Esta é unha actuación que viña sufragada con fondos da Deputación da Coruña do ano 2020, por tanto, estaban os cartos aí en riba da mesa, pero non se actuaba e, por tanto, dende o Goberno Municipal estivemos axilizando todas as tramitacións burocráticas para que permitir que as licitacións saian adiante e, por tanto, podemos xa dicir que as actuacións do ano 20, 21, 22 e 23 están todas en proceso de licitación, en obra ou rematadas xa por fin. Esta actuación vai aparellada tamén a outra obra importante que se desenvolve nesta mesma parroquia, que permitirá tamén a renovación do servizo de auga na Estrada Xeral. E que vai permitir mellorar a conexión non só das vivendas de Carreira, senón tamén a presión de auga que teñen os negocios e veciños e veciñas de Aguiño. Pero estas obras non serán as últimas nesta parroquia, pois está pendente tamén de acometer a instalación da cuberta no parque infantil existente a carón do centro social. Este parque abrímolo agora para que poidan desfrutar os nenos e nenas, pero tamén, pois cando chegue esa cuberta nova, pecharémolo un par de días para que se poida cubrir xa e, por tanto, ter ese novo parque a disposición para a veciñanza para o tempo de inverno.